Como falábamos eh, antes, é eh, evidente que estes orzamentos ten que respostar á realidade económica complicada que estamos a, a vivir e eh, que, por tanto dá resposta a, a ese problema de forte aumento de prezos que estamos a, a vivir eh, de, de desaceleración económica. ¿no? Eh, por eso eh, as liñas que priorizamos na asignación de recursos nos propios orzamentos van encaminhadas precisamente a iso, a paliar eh, o efecto da subida de prezos nas familias que teñen menos recursos, que son as que teñen menos capacidade para, para respostar a, a este incremento de prezos. en eh, segundo lugar, tamén a tratar de añadir certezas e a dinamizar un pouco a economía para... Eh, para sair deste, deste bucle no que estamos, no? De, motivado pola, pola subida de prezos, a volatilidade dos mesmos e, eh, eh, os efectos da guerra da Ucraína. Entón, pois, pues, como falamos con cos diferentes asentes, pois, pues, indicamos algún, algunhas líneas de, de gasto social eh, en ese sentido, que vai ter un, un componente moi importante nas partidas dos orzamentos, na clasificación do, do, do gasto eh, pola súa natureza, E tamén, sen esquecer, os investimentos que, como dixía antes, eh, os representantes da, de, da Confederación de Empresarios pues, van, van subir máis dun 9%, acumulados os 6 más 7 subirán un 8,5% porque será solo o capítulo de investimentos reais o 6 eh, o que supón máis de 2.700 millóns de euros sobre o ano pasado e con a movilización destes recursos esperamos tamén contribuir a, a dinamizar a actividade económica e a fomentar o emprego na comunidade autónoma